In the varieties, the pleasure. No, na variedade está o gusto. Variedade temos nós para conducir no noso país. Hai de todo, ben o sabedes. Hasta eses gardarraíz que odiades tan especialmente os moteiros, non? No país conducimos como conducimos. Que vos vou contar? Non é o mismo en Ourense, que son máis ben de conducción tranquila, a Lugo, que son máis ben normalmente de rally. Esa é a miña percepción. En Lugo van a todo flispín. En Ourense ves un cochazo tipo BMW alá por avión, el pom a 40, pero claro, ao lado vai Mari Carmen co bolso aquí dicindo, non llevamos prisa ninguna, Jorge, que non tenemos el coche en garantía, de feito non o teñen co plástico, sabes, para que lle faga ventosa a ela, non? E ti detrás, pero dame a min o coche, meu rei. Conducimos raro, aparcamos raro. Na Illa de Arousa, que son do mar, as direccións prohibidas son orientativas, digamos, non? Podes atopar un a todo flispín en dirección contraria e tan pancho. E de feito aparcan de popa. Dinche, apárcame aí de popa, Miluchu, entendes? Conducen así, conducimos raro. Xa non falemos en Portugal. Que vos vou contar de como se conduce en Portugal. A quen non lle pasou entrar en Portugal, o típico, a Portoallas, non? E vas por ali tranquilamente a 100, onde se pode ir a 90, tío, teu ritmo, non? E ves que che quere adiantar un camión que pon Sousa e fillos, e dis, aí ven Sousa cos fillos, pero é que de frente ve unha furgoneta de Soares e Irmao e te dis, vai ser unha masacre, e xusto no momento fan ras, e nin se pitan. Ali o arcén vale, entendes? É unha conducción un pouco diferente. Nós temos que facerlle unha homenaxe ao home que transformou as estradas galegas, Pepe Cuíña. Grazas a él, Galiza é ACDC, antes de Cuíña e despois de Cuíña, porque chegou Cuíña e empezou a asfaltar. Eu creo que o soño de Cuíña non era Galicia esa utopía, era Galicia esa autovía, unha autovía que saíra de Ferrol e Coruña e atravesase por Ourense, la LIN, zona de servicio. E nunca lle lo agradeceremos, de feito, entre la LIN e Montefaro montou Carril Chimpín, que van eles ali saudando, que pasa, Milucho, entendes? Conducimos raro. Eu creo que o peor de todo é que non nos acostumamos. Temos unha conducción peculiar e hai unha reacción moi galega que se dá e coñeceredes especialmente nas rotondas que agora nos invaden, non? Vos sabedes o que pasa? Cando hai unha rotonda 3 da mañán, fin de semana, e ao fondo están os gusiluz, non? Dicindo, vinde, que é pa Zapatero, non? Que facemos os galegos? Paramos como 100 metros antes á dereita, non? Pa que? Porque mentre non cheguemos, non nos pillan, non? Os cataláns intentan negociar. Chegan ali e din, bueno, se claro, vengo de unha cena, non? E intentan negociar. Un vasco di, lo que? Policías, por ellos, non? Pero nós non, nós abeiramos ali tranquilamente, non? E claro, dase unha circunstancia que ves a rotonda e 100 metros antes 20 ou 30 coches e a xente parada ali, non? Que fan? Son galegos. Esperan a que marche a pasma ou lle baixe o mono, entendes? E como intenten os policías achegarse, van de lado. Xa o teñen intentado e de repente ven a dous tipos sentados na parte de atrás do coche. E o policía, buenas noches, que tal, la gente? E el piloto debió salir con el frío que hace. Y ahora, ¿cómo le decimos a la madre? Porque igual lo aduciaron, porque como este es así, ¿qué vai facer o policía? Se rinde, entendes? Somos así, para todos, somos galegos, somos galegas, conducimos con precaución só ás veces. Tende cuidado, por favor, no Brán, sede cautos e cautas na estrada. Espero vervos a todos e a todas a semana que ven. Polo de hoxe, nunca máis. Grazas pola vosa atención. Y hasta la próxima semana. ¿Qué pasa? Gracias por estar hoy con nosotros. Ahí vamos.